Xa é oficial, a Concellería de Cultura acordou suspender a tradicional feira medieval deste ano, unha cita festiva que reúne a mediados de xullo a miles de persoas na localidade. A organización deste evento tomou esta decisión ante as dificultades de poder facer cumprir as recomendacións impostas por mor da crise do Covid-19. Esperamos hasta o último momento por ver a evolución de como iba esta pandemia e ao final tuvemos que tomar a decisión de suspender. Estuvamos esperando tamén o que facían as demais por saber se eran un poquinho máis, esperaban tamén un tempo prudencial, algúns en vez de aplazar, de suspender, aplazaban, pero non, como digamos que o artesano funciona dunha forma estacional entre maio e outubro máis ou menos, xa non lle coincidía a forma de aplazamento, co cual o traballo estaba feito, pero tuvemos que definitivamente xa dala por perdida e mandamos unha carta a cada artesano un pouco para darlle ánimos e saber que é un sector que o está pasando moi mal. O Concello Noiés xa traballa coa vista posta na edición do ano que ven, que pretende que sexa histórica, ao coincidir tamén co ano xacobeo. De cara ao 2021, ir definindo algúns conceptos e facendo unha feira posiblemente máis artesanal, no que sí, lóxicamente teña espacio para todo, para a festa, que todo se poida seguir da mesma forma e non cambiar o que é o formato da feira medieval, pero si ir potenciando unhas cousas que che poden interesar máis e ir diferenciando, non? Ainda que eu creo que si está bastante diferenciadas dúas ou tres feiras de Galicia, Betanzos, Ribadavia e Noia, son un pouco as que se están salindo un pouquiño positivamente dos demais, e creo que é positivo seguir en esa liña, non?